Este é o matadoiro municipal de Taboada xestionado pola empresa Celta Verde. Esta mañá a conselleira do Medio Rural Ángeles Vázquez visitaba estas instalacións polas que nos guiou Sotero San Pedro, o xerente. Celta Verde constituíuse no 2004 e a día de hoxe conta con 7 traballadores no matadoiro, que ademais de sala de despece conta tamén cun área para a elaboración de preparados cárnicos. Traballa con bovino, porcino, ovino e caprino. Este centro sacrifica e comercializa animais inscritos no Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia e, por outra parte, elabora produtos cárnicos amparados por este selo e xa iniciou os trámites para comercializalos frescos en ecolóxico. O alcalde de Taboada, Ramiro Moura, e concelleiros do equipo de goberno acompañaron a responsable autonómica nesta visita guiada polo matadoiro emprazado na zona da Medela. Alí a conselleira desvelou que o sector da carne ten previsto facer investimentos na nosa comunidade a través das axudas de transformación e comercialización que xestiona a Xunta e para as que hai un orzamento de 29,1 millóns de euros para este ano. En concreto, son 29 as propostas de mellora presentadas por empresas de carácter cárnico a esta convocatoria de axudas, o que representa xa o 24% das solicitudes, só por detrás do ámbito lácteo que ocupa o 27%. En orzamento, as iniciativas destes emprendedores supoñen un investimento superior aos 27,6 millóns de euros en Galicia. Precisamente a empresa Celta Verde foi beneficiaria destas axudas en anos anteriores. En concreto, dende 2012 ao 2017, puido ir renovando as súas instalacións en Taboada grazas ás achegas da Xunta. Neste período recibiu 171.661 euros para un investimento de preto de 393.000, e cos que conseguiu diferentes melloras, dende un túnel de conxelación a equipamento informático pasando por reformas para garantir a eficiencia enerxética. Sí, hai un